Vostede rematou na pasada sesión, cando eu xa non tiña turno de réplica, dicíndome literalmente: a partir de agora non me volva a falar de machismo na vida. Decirlle a unha muller de que pode ou non pode falar é unha machistada impropia. Nervioso, señorías do PP, que non me van calar, sí. Decirlle a unha muller de que pode ou non pode falar é unha machistada impropia dun presidente da Xunta e impropia deste Parlamento. Eu o que lle dixen é que vostede non se atrevía a condenar a falta de respeto a unha muller. E yo volvo a decir. Por moito que se enfade, ahora xa me trae o machismo a primeira intervención ou a réplica. É vostede unha cobarde. Yo volvo a decir, porque é así. Mire, a autora do cartel do 8M do BNG dixo da presidenta Ayuso: le daría hostias hasta en el carné de identidad a Ayuso, autora do cartel do BNG para 8M. Vaya exemplo e vaya coherencia. Non acabou. Había que engancharla del pelo e tal. E no e tal, cada un que poña o que queira. La veo escuálida, para culminar a xogada. Eu lle pregunto, señora Pontón, a unidade, a coherencia e a valentía da que vostede presume e da que carece, que susiden de todo isto? Fui moi clara desde o primer momento. As mulleres en política, igual que os homes, hai que criticarnos polas nosas actuacións políticas e non por calquera outra cousa. E a mí nunca me vai a ver criticando a unha muller por como viste nin polo que fai na súa vida privada. As palabras que vostede cita non son do BNG. E xa lle digo que non as comparto en absoluto. E se lle interesa coñecer cal é a miña opinión sobre a señora Ayuso, direilla. Creo que debería de estar sentada nun xulgado polas 7.000 persoas que faleceron nas residencias madrileñas polo protocolo da vergoña. Un protocolo que non vin que condenar a ninguén do Partido Popular, tampouco vostede, señor Rueda.